Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. O Grupo Cultural Nós, a xente do redor, é un cofre que contén un tesouro cultural que vai crecendo co tempo e que nos asegura que, a pesar de que aos poderes públicos non lles convén que os votantes posúan ese nivel cultural que lles fai críticos e que lles dá esa capacidade de análise que os políticos tanto temen da sociedade. As xentes do redor seguiremos turrando pola cultura. Unha das xoias depositadas nese cofre é o meu amigo Xosé Antonio Romero Seguín, ao que admiro non só por a súa perfección no manexo da palabra, tanto en verso como en prosa, senón polo seu concepto que ten da vida e do ser humano, co que adoito coincidir con frecuencia. Pois ben, esta fría madrugada de xaneiro, poñerei voz ao seu poema Coro de Miserables. Coro de miserables. No hacemos otra cosa que defender miserables. Gastamos la vida en la pasión de los miserables. Amamos, respetamos, apoyamos, encumbramos, adoramos, entronizamos miserables. Nos odiamos en la defensa de los miserables, nos insultamos y asesinamos en el nombre de los miserables. Somos miserables por los miserables. Ese es nuestro destino como pueblo, como nación, como patria, como hombre, como hombres, como miserables, como miserables. Gracias, José Antonio Romero Seguín.